aquí, pero... A ver agora. Agora sí, creo. Xa me pasou outra vez. Creo que agora sí, non? É algo da configuración. Aquí non é simplemente desmutealo. Agora sí, bueno, menos mal. Xa me pasou outro día tamén a mesma historia. Teño que entrar aquí na configuración, na rodiña do micro, e elixir o micro como entrada. Moi ben. Nada, estaba dicindo que aí o Puskis que fixo pole e que xa fostes entrando todos os demais. Que tal, como andades? Como vai a cousa? Quinta feira. Outra quinta feira que andamos por aquí. Estaba eu pensando que debo levar xa unhas 15, máis ou menos. Vamos indo, bueno. Aínda menos mal. Imos tirando todos. Acabando este ano 21. Moi ben, penso que andades por aquí, xa bastante xente. Bueno, é unha alegría, unha sorpresa tamén, que moi pronto xa estades por aquí. Bueno, aí imos. Isto dos contagios está subindo, carai. Si, a verdade que está subindo moitísimo os últimos datos que hai son bastante alarmantes. Non sei como vai acabar o ano. Que tal, Fedellux? Que tal? Moi boas. Estamos cedos, senón por falta. Vou ter que facer a lista. Aparte, como sou de sempre os clásicos, pois é fácil facer unha lista. Villa no periódico hoxe, non? Que na Voz de Galicia ven así un pouco por enriba que había máis casos nos colexios, por exemplo, que o ano pasado por esta altura. No mes de 89 inciden a 219. Si, a verdade que non sei, eu pensando desde o punto de vista de escola, non sei que vai pasar. Parecía, daba a sensación de como que xa estaba superado o peor de toda esta historia e parece como que estamos volvendo a cousas que parecían, non? Que quedaran atrás, pero non sei. A verdade é que estamos un poquinho como entre cansos e desesperados e habrá que salvar o Nadal de novo, certo? Ahora empeza a cousa esta de hai que salvar, non? Hai que salvar a Navidad, hai que salvar a Semana Santa. Despois do Nadal digo cheo, si, non sei que sucederá, pero eu por se acaso xa me estou eu preparando mentalmente para mellor estar na casa mellor algún día, algunha semana, por se acaso. Non sucedeu o ano pasado, pero ninguén nos quita de que neste curso a cousa vaya desa maneira. E así. Os amaba días. Eu xa cancelei días ceas que ir. Eu outro día estaba aquí nun hotel que hai en Carril. No hotel que estaba os camareiros comentaba que había moitas suspensións de ceas, moitísimas suspensións de ceas que se organizaban para este Nadal, que xa estaban apalabradas e que a xente se estaba botando atrás. Falo vos de... Isto hai unha semana que pasou isto. Imagínome que, bueno, que estará habendo cancelacións de moitas cousas. Incluso para esta ponte non sei como estará a cousa a nivel turístico. É que é normal, claro. É que é normal. Facer ceas xa incluso polas propias restriccións que empeza a haber outra vez na hostelería, non? E ademais, pois eso, nas empresas, grupos grandes, estas cousas, pois claro, non pode ser. Así que iremos observando como vai a cousa. Todos temos familiares de risco, certo, sí. E, claro, hai que ter moita precaución, non? O ano pasado aí hubo bastantes imprudencias. Eu tive tamén algún problema a nivel profesional tamén con respecto a isto das imprudencias, non? Dentro do traballo, ter que chamar a atención un poquinho a veces algo e non ser moi ben entendido. Creo que estas cousas, a privacidade queda un pouco en entredito co que estamos vivindo. Así que, en fin, os pequenos que éramos son focos de contagio. Por suposto, está vendo moita subida de casos en menores de 12, claro, mentre non estén vacunados, certo? Nenos de primaria, de infantil e de primaria, están sen vacinar. Eu teño algún alumno que sí que está vacinado porque xa ten os 13 anos, 12, 13. E ese sí teñen a vacina, por lo menos, creo que non sei se a vacina a pauta completa, pero algunha sí que teñen. A aula, a maioría non, pero un par deles sí. O resto non saben o que é
A vacina ainda non nos vacinaron. En fin, iremos vendo. Ben, hoxe, como dixen aí, como puxen no anuncio de Twitter, hoxe quería probar este mapa. Que tal por Pasarón? Por moito frío, moito frío. Moito frío por Pasarón. A verdade é que levei o fillo, levei a Guandicherri, estivemos aí vendo o partido do Pontevedra Arousa. Para él foi a primeira vez que iba a un partido de fútbol, porque con todo isto da pandemia, claro, foi imposible. E foi unha experiencia tamén para él, tivo que ter un pouco de paciencia. E ben, o partido estivo ben. Pouquiña xente, a verdade, para un partido de rivalidade, que podía haber máis, pero bueno, estivo ben. Sei que empezan agora en decembro, empezan agora coa vacinación, non? Eu precisamente estou falando con o meu fillo para convencer o que ten medo, teño un pocoño de medo isto da vacina, contándolle que non hai ningún problema. Moi boas, Vindonfer, que tal? Como vai a cousa? Boa tarde. Eu tamén penso que últimamente moitos coñecidos están pasando por catarros varios así con dor de cabeza e tal, e non me sorprendería que sean casos de COVID. O que pasa é que ao estar vacinados, pois os síntomas xa se camuflan e non se fai PCR nin nada, certo? Claro, tamén... Si agora xa non sabes que COVID ou que son as cousas que houve sempre. Estábamos todos vendo a Recuncho Gamer no Culturgal. Eu fun despois, ao sair do partido, pasa que xa era tarde. E é certo que vimos aí a Recuncho Gamer que estaba aí tomando algo, non quisemos tampouco molestalo, pero Gondicherri dicía, mira, está aí Recuncho Gamer. E pasamos por ali cerquiña tamén. Saímos do campo do partido con frío, quisemos tomar algo quente, un café, el tomou un colacao, porque a verdade é que facía un día un poquinho malo. Un día un poquinho malo. Pero bueno, foi unha experiencia. As dúas cousas, o do cultural tamén nos gusta sempre ir. Eu fago test das farmacias, da saliva, cada pouco para saber. Eu deses test fixen un de antíxenos, pero ese de pinchar, cando foi ao principio do curso pasado. Depois fixen unha PCR e a vacinación completa, pauta completa, e agora estamos un pouco pendentes de se nos mandan facer esta terceira dose. Estamos aí ás portas, a ver que sucede. Vale, vou a ir abrindo o mapa. O mapa de hoxe é un mapa que estiven elaborando estes últimos días. Este é o título, Cantigas Galegas. Van a ser ubicacións que se mencionan en cancións populares, cancións con certa sona dentro da música popular galega. Así que imos probar este mapa. A mí se me puseronme a dose de reforzo, a tesa de reforzo. Non sei, supoño que estaremos aí nese proceso de facelo ao principio de ano, non sei cando será. Boa tarde, vou cambio de casa, outra vez, Rincón de Daniel, cambio de casa, a ver se por fin podo xogar un par de partidas. Sí, estaremos aquí ata 6, máis ou menos, así que se chegas antes, ainda teres tempo de xogar. Ben, se queredes, arrancamos. A Janssen. A miña nai tamén lle vacinaron coa Janssen. A Janssen era unha soa dose, e agora é a segunda dose, non é a terceira. Por lo menos no caso da miña nai foi así. Imos darle aquí, vamos poñer 3 minutos, como facemos sempre. E xa vos digo, ubicacións que se mencionan, era monodose, exactamente, monodose, Janssen monodose. Ubicacións que se mencionan en cancións populares galegas. Estamos todos aí, ou tócanos a terceira ou a segunda, no caso da Janssen, pendentes tamén dos nenos, a ver se os vacinan agora. A verdade que son bastantes cousas, se a variante esta é perigosa ou non, se se extende ou non se extende. Son moitas preguntas e poucas respostas. Ben, estou aquí dando a panorámica habitual, aquí temos pista, pero valería casi coa pista que temos aquí. Aquí non se lee moi ben o letreiro. Enlace, sí, poñose por aquí. Aí tes o mapa. Tedes por aí o enlace ao mapa, como a sempre. Exacto, aí está Puskis. Puskis xa contestou. Eso xa se considera guess. Eso xa se considera como se fose unha guess máis. Se queres que ensino algo, ensino, pero eu creo que ese santuario mítico,
Aí está Fede Jux marcando aí a 1 metro. Perfecto. Moi ben. Moi ben. Tedes aí 1 minuto e 20. A Virxe de Guadalupe cando vai pola ribeira. A Virxe de Guadalupe cando vai pola ribeira. Descalciña pola area parece unha rianxeira. Descalciña pola area parece unha rianxeira. Pista de reforzo, decía aí Fede Jux. Vale, acabou aí o tempo. Me quero liar aquí cos volumes, que senón líome. Ben, estábamos en Rianxo, susto diante, ¿no? Da Virxe da Guadalupe. E aquí nesta esquiniña, Ermida da Virxe de Guadalupe. Praza Castelao, por aquí a zona bella. Estivestes todos aí aproximadamente. Dindonfer quedou un poquinho máis apartado, porque Dindonfer foi... foi a Padrón. Vale, moi ben. Estábamos aí, bueno, a primeira, pon un vídeo de Balaído só. E a poña, pasa que entrei aí en Rianxeira, vin SES e puxen o primeiro que atopei. Pero poña poñerse tamén un vídeo aí de Balaídos, que xa foron bastantes veces que cantamos a Rianxeira aí en Balaídos. Acórdame desas noites europeas cantando a Rianxeira entre todos. Para empezar, quizáis unha canción popular, quizáis a máis coñecida, non? Desde logo, fora de Galicia, a máis coñecida. Eu que vivín 5 anos en Bilbao, e esa canción soáballes moito, incluso antes de que se pusera un poquinho como máis de moda co tema do fútbol. Moi ben, Fede Jux foi o que consigo o 5K. Puskis quedou aí a pouco, e Javier Balea e Usamaba tamén. Imos coa segunda. Tedes que cantar unha canción coruñesa, é o que hai. Aí está Dindonfer. Dindonfer sempre poñendo aí o punto, o contrapunto. Tens razón. Imos con esta. Esta ten unha ubicación tamén moi bonita, moi chula, doutra canción popular. Mirad que sitio tan bonito, non? Temos aí o cruceiro, temos esta ermida, hai uns cantís aí ao final, ao fondo. No que é ao redor, pois temos pista de número da estrada na que estamos. Aí tedes esa pista. E pouco máis. Pensade, cancións popular que fala deste sitio concretamente. Fala deste lugar en concreto. Eu vou unha buscando, por lo menos para poñer despois. Mentras vos probades. É unha canción que coñecedes seguro, segurísimo. Seguro. Parece vos difícil, sí? Pensade, o cruceiro... Podemos poñer a canción, realmente, se queredes. Non pasa nada porque se poña a canción. Pois que quedou aí lonxe. Vou poñer a canción. Voume mutear eu para non asa... para que asa...
Este é o camiño que me leva a San Antón. É un caminiño cheo de pedras e de amor. Este é o camiño que me leva a San Antón. Un caminiño cheo de pedras e de amor. Hai un cruceiro, ve ali, a xente vai falar sempre do seu amor. Este é o camiño que me leva a San Antón. É un caminiño cheo de pedras e de amor. Este é o camiño que me leva a San Antón. É un caminiño cheo de pedras e de amor. Agora sei que eu quero unha muller que vai pra San Antón tamén. Os seus pasiños van diante de mí. Fede Jux aí entrou aí con forza no lugar. Además quedaches aí fora da Guess. Pois era en Twitter estes días, pode ser, creo que non. Eu non lembro poñela, non a puxen eu, a mellor foi outra persoa, pero mira, ben Fede Jux, aquí en Cedeira, eu tampouco sabía o sitio que era, a verdade que non coñecía, Ermida de Santo Antón de Corbeiro. Bueno, a verdade que vese aí o cruceiro que menciona na canción, non? Estamos aí en Cedeira. Estive investigando un poquinho sobre a... Sóame de ver de algo desa punta de Cedeira estes días onte mesmo no Twitter, sí. Ostras, sí, puseches aí do teu novo mapa. Tes un novo mapa. Tes que dicirnos que mapa é ese. Ou hai unha ampliación do anterior. Claro, foi por eso sabes, porque puso Pusquis. Moi ben, pois era aí en Cedeira, a canción de Andrés do Barro, unha das súas máis coñecidas, non? E Pusquis folla aquí a Camariñas, cerca de Camariñas. Non foi por eso. Mira, sí, de aí que onte entrei un momento no teo de pasada. O chamaba Pensabas que era Vedra. O mapa de Galicia bonita está xogável, por certo. Depois xogamos o de Pusquis, Depois facemos aí unha... Espiamos os de Pusquis. Moi boa, Sanpefi, que tal? Que tal? Boa tarde. Estamos aquí xogando, se queres apunta, se queres unirte, estamos xogando un mapa de cantigas galegas, ubicacións que aparecen en cancións galegas populares. E acabamos de estar na ermida de Santo Antón de Corbeiro, en Cedeira, que é a famosa canción de Andrés do Barro. Era aí, Fede Jux atopou exactamente o lugar. Ermida de Santo Antón de Corbeiro. Imos coa seguinte. É moi bonito o sitio, a verdade que a imaxe que aparecía era moi bonita. Terceira ubicación. Fago panorámica desta ponte. A ver que se ve ao redor. Deste lado, estamos mirando cara ao sur, como vedes a ponte está orientada a norte-sur. E aquí temos outra ponte deste lado. Isto podía ser do mapa de pontes tamén. Un mapa de pontes podía ser. Fede Jux se marcou, quedou aí moi cerca. Bueno, realmente no mesmo sitio. Marca 45 metros. Moitos anos indo á praia aí. Bueno, entón, mira, Fede Jux coñece ben. Mas Fede Jux está facendo un traballo aí de investigación que está tamén obtendo resultados, non? E Ampefi aí a 5 metros tamén. Vale, ben, vou buscando a canción. A ver se a teño por aquí, mentras vos buscades. Esta bueno poñer despois e tal, para non interferir tanto. De pequeno era a praia que íamos. Dende a travesía de Vigo tardábase menos aí que a Samil, ou Cangas. A que está dereita según tes a cámara agora. Por aquí. Aquí. Moi ben. Nesta praia de aquí.
Ampefi, Puskis, Fedellús, aí estades tamén. Usamama marcou aí a 38 kilómetros. E eu estaba aquí revisando a canción. O título da canción é unha canción que realmente menciona varias localidades, non? É un sitio con longa historia, non? Con unha parte de historia moi importante do século XIX, principios do XIX. Javier Valera tamén marcou. Coñecedes ben o sitio, Coñecedes ben o lugar. Exactamente. Sí, verdade. Pensaches en Catoira. Bueno, en Catoira tamén aí hai unha ponte importante tamén. Eu estou aquí cerquiña de Catoira tamén. Eu, como vin dos pontes, pensei nas pontes de García Rodríguez. Cantas veces ir aí ás pontes a ver os partidos do Endesa das Pontes. Ben, estábamos en Ponte Sampaio. Isto está na canción, non vou poñer a canción, pero sí, a letra. Ponte Sampaio, que é a canción de Beso Vigo, Beso Cangas, tamén Beso de Redondela, Beso a Ponte de Sampaio, Camiño de Pontevedra. Esa é unha parte da cantiga que leva ese título, Beso Vigo, Beso Cangas. Aí estábamos, a ver onde... Bueno, marcastes na ponte de Sampaio, a praia que fala Fedellús, a que ten que estar por aquí, a mellor aquí non a mencionan, a área recreativa tamén da Xunqueira, desta zona. A ponte outra que se vía tamén era a ponte do tren, non? Porque aquí tamén hai tren. A ponte que pasa por aquí, a ponte do tren, porque estamos aquí ao lado da Arcade. E aí Usamama que marcou o que decía Catoira, que dixera antes. Bueno, moi ben. Moi boas dos do Rei, que tal? E sabe meu amigo Martín Codax por aí. Martín Codax. Debería, non puxen as cantigas de amigo da Idade Media, pero debería aparecer, non? De feito, Vigo, evidentemente, tamén aparece. Hai 3 pontes agora aí, verdade? Porque hai 3 pontes. Claro, está a ponte Sampaio, a ponte medieval que pon aquí, a ponte do tren e a estrada que vai de Pontevedra a Vigo, por aquí, por Arcade, a Redondela. Esta debe ser a do tren, non? Pon aquí, supoño que esta tan finiña, non? Representa a do tren. Ou non vai o tren por aí? Sí, non? Dun lado de Pontevedra, do outro é Sotomayor. Aquí é Pontevedra e Sotomayor, sí. E aquí Arcade. E aquí xa é a Redondela, non? O sea, a verdade que non controlo moi ben aquí os límites dos concellos, non? Sotomayor queda aquí. Aquí tamén hai outra a ponte medieval. Non é unha zona que teño estado aquí, pero zona coñecida para mí non é moito, verdade que non. Al fin hai do tren, non? Acaban de facer obrigatorio en Alemania a vacina, ostras, sí. En Alemania fan as cousas así. Si ten que ser obligatorio. Arcade, parroquia de Sotomayor, vale, certo. É grande, pero pertence a Sotomayor. Vale, non é concello propio. Moi ben. Moi boas, que tal, a que chera papá? Que tal? Chegas aquí a tempo, estamos co mapa este de ubicacións que se mencionan en cancións populares galegas. E estamos en Ponte Sampaio, que é a última que saiu. Imos coa cuarta, creo. A cuarta ubicación. Arcade foi un dos concellos que desdoblei porque o núcleo máis importante non é o que leva o nome do concello, certo? Claro. Onde será isto? Isto, sí. Onde e como, non? Había que decir onde e como é isto. Vale, imos facer panorámica deste sitio. Digo onde ou como polo tema das edificacións, do que se fixo aquí, do que podía ser e non é, todas estas cousas. Bueno, hai pista por aquí. Local. Ves a dar pique. Sí, feísmo puro, a verdade que sí. Lamentablemente. E podemos seguir facendo a panorámica e non gañamos moito. Sí. Autoridade portuaria aquí. Bueno, temos aquí tamén outra pista. Aí hai outra ali tamén, no parking. Así que
creo que é fácil de ubicar. E a canción, creo que tamén teño por aquí. Vou mirar a letra para non equivocarme, pero supoño que xa vos imaginades que canción é. E se tal, xa busco, a ver se atopo, xa podo poñer. Ben, outra vez en Rianxo, decía por aí Javier, non? Vilagarcía. Teño un amor en Rianxo e outro en Vilagarcía. Bueno, porque Rianxo e Vilagarcía pois están aí un fronte a outro. Ben, foste marcando aí, Vilagarcía, no que é a zona da Avenida da Mariña, Alameda, un pouco aquí a parte do centro. A Rúa Elpido Villaverde, que foi un nome moi importante, era de Vilagarcía, e foi un dos fundadores do Consello, non me acordo cal é o nome, en América, cando fai el, Castelao, e outro non me acordo tamén do nome. Consello galego, Consello cando é no exilio, non? E de feito a filla, ou aquí houve unha homenaxe, bueno, foi unha personalidade importante para Vilagarcía. Que Vilagarcía ainda conserva nomes e cousas de épocas non tan favorables. Too much love in Rianxo will kill you. Too much love in Rianxo will kill you. Moi ben, bueno, Vilagarcía, fostes por aí, por varios sitios de Vilagarcía. Perfecto, moi ben. O Consello de Galiza, exactamente, Consello de Galiza, exacto. Non me saía o nome, Consello de Galiza. Pois creo que foron 3. Non sei se era Plácido, non me acordo o nome do outro. Pero un deles fora Elpido Villaverde, e ese é o nome desa rúa. Moi ben, imos coa última ubicación, tamén un sitio ben bonito, e facemos a panorámica. Vou ir cara ao mar, a ver que sitio que aparece noutra canción popular moi coñecida. Miña terra e meu lar. Que tal, Repolete? Que tal? Bueno, por aquí estas casas limpan as hogares, si, aí che pon o Pusquis. Moi ben, grazas, Pusquis. Ben, aquí estamos. Este camiño, que hai bastante xente paseando por aquí, nun camiño que comeza nesta esquina de por aquí. Hai un camiño aquí á beira do mar moi bonito. A letra ten moitos aí. Sí, ten bastantes aí. Esta é a de Rodinger, sí. Pode ser, ao mellor non, non sei, se esta será a de Rodinger. Pode ser. Ou quizáis non, ao mellor estades aí. O Fedellou xa atopou, o Fedellou sí que non ten dúbida de onde é. Mirado que se ve aí ao fondo tamén. Vese algo aí ao fondo, non? Vese praia aí ao fondo. Praia non precisamente pequena, a que hai aí ao final. Eu deixei vos a pista.
nada, pois a ver se marcades aí. Puskis quedou aí a 78 km, non é de Roding, non. Non, neste caso non debe ser, non é de Roding, pode ser que non sexa. Aquí non hai o paradoxo ese. Ampefi tamén marcou aí, moi cerquiña. E eu podo buscar un pouco a canción. Pasa que non teño por aquí algunha, non sei. Non atopo ninguna que sexa que estea ben para poñer. Hai que buscar. Foi un momento zoom no lado da ría. Vale, espera, un segundinho. No outro lado da ría, sí. Tes 20 segundos aí, aínda. No outro lado da ría, por aquí, aí este saínte. Temos, xa digo, praia, que hai casas, vense aí ben. Seguimos. Por aquí. Había máis que non me deu tempo a enseñarvos máis. Sinto. Estábamos en San Vicente. Vale, isto é aquí no Paseo das Pedras Negras, que hai por aquí, Paseo de Pedras Negras. Perdistes vos, pois é un sitio que se non coñecedes está ben. Eu hai tempo que non vou, pero hai un paseo aquí todo bordeando. Claro, era con tempo, sí. Claro, sí, pusemos tempo. Así que estamos aí en San Vicente, evidentemente a canción de hai Sálvora e San Vicente. Sálvora aquí e San Vicente deste lado. E o que se vía ao fondo era a Praia da Lanzada. Bueno, fostos por aquí a San Vicente, na zona de... Bueno, hai, que é unha zona que hoxe en día hai moitas casas, moitos chalés, moita xente que compra aí a segunda vivenda. De Ourense hai moita xente por aquí que ten esa casa. Repolete marcou aí. Fedellús, Repolete, Ampefi, por aí tamén. Quedastes cerca. Despois algúns que fostes un pouco máis afastados, onde fostes? Máis ao norte, aquí a Camariñas, Lase. Moi ben, pois nada. Imos ver quen gañou. Eu supoño que Fedellús. Se non veña... Dame un pouquiño que sí. Un pouquiño, bastante. Fedellús quedou primeiro. Fedellús con casi 25.000 puntos. Fixo unha partidaza. Que, por certo, vimos este outro día no Cultural, pero denos vergoña saudar a Celebrity. Ah, sí, vistes? Bueno, pois ali tamén vin eu alguén, pero non me... A mí non, diste, a quen vistes? A min ou a quen máis? A que chera papá? A mí tamén, eu tamén daba por aí. Eu vin a Recuncho Gamer. A Javier Balea non o vin. Vin a Recuncho Gamer e eu non sei se estaba Javier Balea con él, a verdade que non sei se estaba contigo. Eu estaba de salir tomando algo e eu, a verdade, se estivera Recuncho Gamer cando estaba no... Tamén, sí, tamén podemos facelo, pero agora dá un poquinho de pavo tamén. Digo, se estivese Recuncho Gamer cando foi a súa... Cando fixo o seu... Bueno, que estivemos ensinando ali un poquinho de música, de videoxogos, pois entón sí, pero pois cando eu dixen a Wendy Cherry, mira, Wendy Cherry agora non é o momento, está tomando algo cos colegas, eso xa non é igual que estar ali, que estar aí no acto propiamente. Moi ben, Fedellús primeiro, Javier Balea segundo, con 4 gueses, Puskis terceiro, Ampefi cuarto, con 3 gueses, Usamama tamén, Repolete, bueno, e Chera Papá e Dindonfer que xogaron unha vez. Estivemos guichando no Café Derby 21. Estiveches todo o día con Iago domingo, pois entón tienes que estar por ali. Entón, non me din conta, eu vin a Recuncho Gamer, para que a Recuncho Gamer tamén é como máis visible, non? Máis visible. O pelo de Recuncho Gamer e tal, vese mellor. Era despois, digo, despois do partido, o partido acabou ás 7, máis ou menos, e eu fun entre as 7 e as 8, xa se facía tarde. Moi ben. Bueno, pois espero que vos gustara o mapa. Ten 24 ubicacións, algunhas máis, tampouco son moitas. A mellor hai que engadirlle máis. O que pasa que de certas zonas, por exemplo, da provincia de Lugo, non encontrei moitas cancións, por menos que eu coñeza. Teño que buscar algunhas máis, porque non atopei ubicacións na provincia de Lugo. Dame un pouco de raya, porque casi todas as ubicacións son Coruña, provincia de Coruña, Pontevedra e a Cantareo. Podía cantar eu, non se me poña a cantar eu, entón sí que
Da Terra da Laxe tamén aparece, sí, tamén aparece a canción, a ubicación da Terra da Laxe. De algunha do Ribeiro e de algún sitio máis. Pero da provincia de Lugo, pouquiñas. Da praia de San Amaro, mira, vamos facer como outro día, anotar. De Coruña sí que hai algunha, Coruña en cidade, porque claro, Coruña en cidade hai algunhas cancións tamén. De Coruña, de Betanzos, praia de San Amaro. Pois non coñezo a canción. Teñen buscando, hai algunhas páxinas moi completas de cancións. Hai unha que ten 200 cancións coa súa letra. Praia de San Amaro. Para deles, pero e hai cancións populares dese, sí, non sabía. O Paraguas do Xosé. E o Paraguas do Xosé que di? Di algún lugar? Vale, pois imos buscarlo. Xa que estamos aquí en plan cooperativo, imos buscar iso. Creo que teño por aquí... Vale, mira, teño por aquí unha das páxinas que atopei, que é bastante completa esta. Ten bastantes... Ten 200 cantigas. Pode ser, pode ser que haxa... Moitas teñen ubicacións, algunhas ao mesmo, é dicir, repetidas, claro. O Paraguas do Xosé, aquí o temos. A ver, Paraguas do Xosé, pero non ten lugar, non? Metro en Velle e pista. Tamén ten razón. Pero non aparece aí mencionado, non? Cal máis? A ver, Meu amor é mariñeiro, Meu amor é mariñeiro e Amor mariñeiro. Non hai nesta lista non aparece, non? Meu amor mariñeiro. Aparece aquí. Aparece, bueno, que decíamos antes, non? Teño un amor en Rianxo e outro en Vilagarcía. Veñen bastantes aquí, As máis coñecidas veñen nesta lista. É bastante completa. Porque 200 cantigas está ben. De Coruña, por exemplo, Coruña. Algúnas que non coñezo, a verdade. Esta de As rapazas da Coruña non é unha que son todas botando os pares de media para ter as pernas gordas. Parecen un poquillo, non? Versións... Hai outra. Pois anoto, Samama. Meu amor mariñeiro. Pois busco a ver se atopo outra versión. E vou engadindo para que, en vez de haber 24 ubicacións, que haxa algunhas máis. Podes meter a dos Berto na que saen todos os locales de Compostela. Tamén... Sí, tamén, meteras... Había que facer outro mapa de música actual, non? Música máis... Ou terra, de aquí da ría. Hai que facer tamén ese. Por que non? Sí. Incluso aquela dos Percebes Benz, dos Resentidos, non? O himno dos Percebes Benz, que falaba de Caldes de Reis, non? Sí, había que facer mapa, podemos facer un mapa de en vez de cantigas populares, mapa de cancións, digamos, dos últimos 20-30 anos. Pódese facer. Certo. Hai que ter algunha idea cada semana para ir facendo algún mapa e facer os directos. De momento hai ideas. Cando se esgoten completamente as ideas, a ver que facemos. Pero de momento sempre aparece algo. A ver que decides por aí. Adoberto, das decidas antes de aquí da ría. Eu recordo algunhas de cando meu pai me expoñía no casé do coche fai 30 anos. Eu tamén, desas tamén teño moitos recordos, sobre todo de Portugal, que íamos por Portugal coas cancións do Seca Afonso. O meu pai era un fanático do Seca Afonso e era continuo, é dicir, eu asocio as paisaxes de Portugal co Seca Afonso. Un mapa de estacións de ferrocarril de Galiza, que hai unhas cantas ben xeitosas. Pois é certo. Se se atopan ubicacións, está ben. Mapa de estacións. Teño un mapa que ainda non xoguei, creo que non xoguei ninguna vez así no Chatgeser, que é do patrimonio industrial, que tamén é interesante, de antigos salgadoiros, antigas fábricas, que ainda se conservan, por lo menos a estrutura ou algunha parte da estrutura dos edificios. Pero mapa de estacións de Galiza. Anoto por aquí, todas estas ideas benvidas son. E Fusan os ventos das cancións, un propio das cancións de Fusan os ventos. Tamén. Bueno, dis no mapa, sí, tamén escoitaba isto de sementarei, loguiño de crarear, encanto no pobo medre, un meniño, un vello e un cantar. O antigo hospital de Compostela, que mágoa de edificio. O antigo hospital de Compostela, que se perdeu aí. Ese mola telo feito, teño que marchar de urxencia. Vémonos, vale, moi ben, Pusquis, vémonos Pusquis. Que vaya todo moi ben, vémonos por aí, polo Twitch. Pois moi ben. Vale, hai que
engadir isto ao Chatguesser. Que mapa credes que xoguemos? Que xogamos? A ver. Ou xogamos... Estaría ben facer un día... O que pasa é que non sei se tedes conta no Yoguesser para facer un Battle Royale entre todos, unha cousa así. Temos que organizar un día, que é unha cousa tamén entretida. Facer un Battle Royale que sería realmente aquí, Play with Friends. Sí, pois coa gratuita podedes, é dicir, basta con ter conta. A gratuita, mentres vos inviten, se tedes a gratuita podemos probar e facemos un Battle Royale, podemos facer a proba, a ver se funciona, a ver se nos vai. Podemos intentalo. Creo que teño que compartir aquí isto, sí. Facemos a proba, de acordo, así tamén vale a mí para saber si... Sí, coa gratuita chegamos, non fai falta de pago, con que teña de pago a persoa que falla, que organiza, xa é suficiente. E, además, aí no xogo este, que é de distancia, sabedes que o Battle Royale como é, hai para 10 persoas, creo que estamos suficientes, quero dicir, non queda ninguén fora. Se entrades aí, a ver se nos vai. Pasa que estou aquí no... A ver, un momentiño. Estou co Chatguesser, non co Yoguesser. Aí está desos 5, xa entrastes aí. Vale, perfecto, moi ben. Sí, teño que refrescar, claro. Pasa que aquí, como estou no Chatguesser, pero que non é ese problema porque non estou no Yoguesser. Entón, aquí non teño para darlle. Pero bueno. Vale, probamos, máis que nada probar. Nunca o fixen así, nunca fixen Battle Royale en directo, en stream. Participar noutro, sí. Imos probar. Aí estades, moi ben. Entrastes na partida. Se que alguén está para entrar, entrades aí no que aparecía partida de Battle Royale Distance. E aquí isto podese organizar aquí, non? Do mundo, podese cambiar de mapa, entrou de Jair Balea. Estou vendo isto como é a configuración. El enlace que te puse, canción 5. Ah, vale, para o do mapa. Vale, gracias, Dindonfer. Vale, vídeo Dindonfer. Ese enlace. Vale, pois o copio e o miro. Canción 5. O miro outra vez o chat. Que link é o que pusen antes eu aí? Bueno, poñer outra vez, para que entre dos do rei. Aí tes. Vale, si entras despois no que é a partida onde pon Battle Royale, podes entrar aquí nestes sitios que están libres. Estou vendo aquí a configuración. Bueno, deixar en principio como está aquí, se vos parece, para estar xa como o que ven por defecto, non? 5 vidas, 1 minuto, permite mover, non? Moving, panning, zooming. Se entra de 2 do rei. Tes conta 2 do rei en Yoguesser, sí? Entra 2 do rei cambia o mapa, sí? Que mapa poñemos? A ver, podemos cambiar o mapa, sí? Pon algo máis de tempo que son moi malo. Vale, ampliamos un pouco de tempo. Vamos. Que mapa metemos? A ver, Ampefi, axúdame tamén. Que poñemos? A ver, porque aí podemos buscar un mapa, mapas, buscar un en concreto. Diver World. Vale, pois poñemos un Diver World. Diver World. Bueno, a en populares aparecía, non? Vale, perfecto, vale. E aumentamos aquí un poquinho. Minuto e medio, sí. Vaya pana vou levar. Bueno, ollo con Ampefi, que xa ten... Ampefi xa ven coa chama aquí encendida, así que... Pero bueno, hai que probar. Estamos... supoño que xa 2 do rei que está aquí. Ou é Utsamama. Bueno, imos probar. Vale, darlle a probar, se podes... Se podemos, pois xogamos outra, se cadra. Imos darlle. Vale, aparece vos a vos na partida, xa non tedes que ponerlo no directo. Eso, 1 minuto e medio, sabedes, temos aí esas 5 vidas para marcar. Poder facer moving se queredes,
Aí, permite, eu fago movéndome. Vale, perfecto, bueno, moi ben. A ver como vai a cousa. Empecé xa lle deu. Non sei se podes entrar na seguinte entras, vale? Nada, perdón, ao contrario, non te preocupes. Se podemos xogamos outra, a ver. De momento parece que funciona ben isto. Está ben. Clankirfer, que quedou o máis cercano. E agora sabedes que Battle Royale, entón, o último desta ronda, o que quede máis longe queda fora. Estaba por darlle ti nada. Vale, despois damoslle outra, vale? Damoslle outra. Probamos con outra. Vale, para a seguinte, moi ben. Moi ben. Bueno, quedamos aí. Que o Jero valía fora ao final. No último momento. Seguinte rolda. Empeza agora. Vale. Uf. E aquí un letrero. Aí estamos, a ver onde pode ser isto. A mí volver do meu país. No móvil é difícil, non? No móvil é complicado. O sea, para o móvil é moi difícil. Ten pinta de Coristanco, non? Ten pinta de Coristanco. No móvil ten que ser moi complicado, verdade? Ademais, que isto, claro, isto o que ten o Battle Royale é que como moi agobiante a veces, é un pouco estresante. Sobre todo de países. O de países para mí é un pouco estresante. A presión un pouco do tempo. É outro modo de xogo moi completamente diferente o que facemos habitual. Está aí Dindonfer. Si, podes facer máis dun guess. Claro, si, do rei, olvídeme de dicilo. Podes facer máis dun, si. Podes probar varias veces. Si. O cal che permite, pois, aproximar e ir un pouco tenteando o lugar. Neste caso, si. No Chatgetser, pero neste caso, si. Estamos na... Tes varias vidas, sí. Creo que eran 5 que pusemos, non? 5 vidas. E agora estamos aquí... Onde pode ser isto? Tamén agora non me estou movendo, pero bueno. Vamos a marcar. Polígono da Xionlla. Polígono da Xionlla. A ver que pasa. Aí adiantounos dos do Rei, supoño, non? Que Juane Hansen será dos do Rei, non? E eu estou aí no límite. Vou ter que facer alguna vez máis, porque senón... Aí indica vos a distancia co seguinte, non? Iso tamén axuda, por lo menos, a facer un pouco de estrategia de si gastar ou non gastar as vidas. Ao final estábamos en Argentina, aquí, entre Mendoza e San Juan.
Marcamos por aquí, por esta zona. Sí, podes coller dous sitios diferentes, sí, do Rei. Podes, ao final, o que che vale é a máis próxima. A que teñas máis próxima. Podes coller varios sitios dentro das gueses que hai que teñas dispoñibles. Tes aí un número, onde pongo por 8, por 6, aí son as posibilidades que tes, os intentos que tes aínda. Aquí estamos nos tres últimos, que do eu, Ampefi e dos do Rei. Ostras, pues agora me dame unha pista de que... Ostras, que curioso, 979 metros. E agora quedo fora. E vou quedar fora. E pasades vos a final. O de que se pode ver a final, ainda que non este podese ver. Onde era? Era en New Hampshire. Vermont, New Hampshire. Eu marquei aquí máis ao sur. Spectate. Vamos a ver. Estou fora, eu. E agora quedades vos os dous aí na final, neste sitio. A ver que sucede. A ver quen gaña a partida. Agora estou de espectador. A ver aí, entre os dous. A final está complicada. Este sitio... Mira, hai unha barca aquí. Unha barca, unha piragua, coche, aquí... Pode haber algunha cousa aquí, el idioma, en fin. Está ben que con esta modalidade podes elixir, se queres poñelo máis difícil, que se xa non, é dicir, no move, que non se pode mover ninguén, xa non o permita. Bueno, están aí, agora os dos do Rei vai por diante, Ampefi, cantos intentos lle quedan aí. Ainda pode probar, E a dos do Rei quedan varios. Está ben, está emocionando aquí o final, final emocionante. Quedan poucos segundos. Están aí gastando os comodíns. Moi ben. É un duelo. Gastando todo o que queda. Xa non queda nada, hai que botalo todo. Moi ben, pois mirade, gañou aquí dos do Rei. Fantástico. Estaba no límite, non? Aquí, entre... Rumanía e Bulgaria, non? Bueno, no, Bulgaria e Turquía. No, Rumanía e Bulgaria. O sitio era aquí, na esquiniña de todo, Resovo. Fantástico. Moi boa partida, Finalaza, Que dos do Rei domina moito esta... Saíste unha zona que creo que coñeces bastante ben, toda esta zona do... Por lo menos polo que ves, o que teño visto aí do podcast Fora de Mapa, que tedes aí un podcast que fala destas zonas, toda do sureste de Europa, toda esta zona balcánica, nivelazo, entre os dous tamén, Ampefi que tamén é un xogador extraordinario, e fixeron aí unha final, estiveron aí moi sustiño, non? Moi xunto. Ampefi foi un poquinho máis para a cara de norte, zona de Varna, por aquí, máis cara a Rumanía, e dos do Rei máis cara a Turquía. Moi ben, esa foi un pouco aí a clasificación dos postos. Moi ben, pois imos facerlle outra. Estivo entretida, funcionou ben. E agora o que fai, tamén isto para min é novo, non? Falalle aquí como un reconto, partidas xogadas, medalla de ouro, van facendo unha clasificación, non? Moi ben. Medalleiro, sí, medalleiro con... Claro, sí, vai dando gold, silver, bronze. Vale, perfecto, moi ben. Border de Kapka Casabova, poñadidos do Rei. Astrandia se chama, moita xente morreu tratando de cruzar a fronteira e chegar ao occidente nesa fronteira. Mira, interesante, dos do Rei temos que un día facer aquí un directo entre os dous.
Estívense pensando nun mapa, yo que sé, para picaros de fora de mapa. Ah, moi ben. Pois tamén está ben, eh? Vou facer un... Teño aquí teléfono. Teléfono de Madrid, non me interesa. Teléfono de Madrid, non me... agora mesmo prefiro non collelo, se podo. Aquí, volvo aquí. Vale, volvo aquí, supoño, Battle Royale Distance, e volvemos facer unha... Vale. Ben, facemos outra, a ver se podes entrar os que non entrastes antes. Cambiamos mapa, buscamos este de iDivers World, que se aparece tamén aquí. E Malaca... Estive a pensar en algúns lugares, se queres compartir, a ver se para nada pago suscripción e fago un directo. Despois de entender como funciona isto. Pois... estaremos encantados de que o fagas, porque se ademais de xogar tamén comentas este tipo de cousas, aí que falaches desta fronteira, eu nin idea, logo, así que se o faz, manda aviso por Twitter para que o saibamos o día que o faz, e faremos todo o posible por estar aí tamén no chat xogando. Moi ben, pois bueno, comparto outra vez a ligazón, supoño que será a mesma de antes. Aquí, sí, aí, a que chera papá, se entras aí deberías entrar nesta, non? Creo que sí. Sí, o enlace de aquí, aí estás, vale. Vale. Estou pensando se este enlace para toda a liga ou somente para esta partida. Teño que miralo. Non sei se bichides, igual busco un día, sobre todo a dos do Rei, que sacaron un GeoGuessr de idiomas. Si, hai un mapa, hai un GeoGuessr de idiomas. Pensaba que hai un mapa de un sueco que se chama Nuyaka, que o mapa chamase Linguistic World, que tamén son ubicacións que se poden identificar polo idioma, pero este é un xogo que é propiamente diso. Tamén genbeta.com, todo iso, actualidades, que identificas un language guesser con cancións aleatorias de pop. Ostras, está ben, está moi ben, hai de todo, hai o food guesser tamén, o das comidas, non sei se coñecedes, que son vídeos, está xente cociñando e tes que saber que lugar é pola comida que están facendo. Hai o city guesser, que é un vídeo tamén por unha cidade, que van camiñando pola cidade, tes que tratar de saber que cidade é. Bueno, non sei se hai alguén máis para xogar, se non, tal, dámoslle a unha nova partida de Battle Royale. Poñemos un minuto e medio de antes e dámoslle, parecevos, sí? Aí vamos. Empezamos a partida, segunda partida que facemos. Podedes mover se queredes, permite o xogo. Vou poñer fácil para que todo o mundo se adapte a como queira facer. Estamos aquí neste sitio. Onde pode ser isto? Clan Kirfe se marcou. Buscar unha pista máis. Bueno, vamos a probar, a ver si... Ampefi aí en cabeza. E agora está aí entre Dindonfer e aquí chera papá, que aínda non deron guess. Están buscando pistas. Aquí chera papá saltou aí a cabeza. E agora estamos aí Javier e eu, que estamos no límite. Ostras. Agora que o beso... Javier aí quedou fora. Caches aí en Australia. Era Hungría, non? Húngaro, víase aí o idioma. Pero era complicado. Isto do Battle Royale é complicado.
E aquí non temos tempo para marcar, pero cando estás no xogo de países non dá tempo nin de poñer nada. Cando queres Ostras... A miña estrategia de show non está a funcionar. Pode funcionar, porque hai varios intentos, pero é complicado. É complicado. Esa sensación de que cando xa estás un pouco fora, fagas o que fagas na gués, é difícil volver a entrar. Pero a veces entras. Estades agora aí marcando os que quedades. Agora marcou Dindonfer, que está aí no límite. E que Chere Papá está aí para marcar. Ampefi deulle outra vez. Subiu algún posto. Isto é como no fútbol, na clasificación. Cando estás aí nos postos casi de descenso, a punto, é cando podes caer. Quedou fora a que Chere Papá. Estábamos en Brasil, non? Estado de Bahía. Só así é seco esta zona toda nordeste, que é o sertón, non? Por aí. A min deume tamén a sensación que podía ser. Pois había idioma tamén. E isto, bueno, ten pinta de algo. Pinta de algo. Agora, isto... O Kirfe atopou a vila e todo. Antes, sí, atopar a vila. Decía aí a que Chere Papá antes. Moitos cruces hai neste país que teñen este ángulo en ángulo recto, un país ordenado. Fan os cruces xeométricamente perfectos. Grankirfed, estou aí, Ampefi, e Dindonfer está aí probando para entrar aí na seguinte rolda. Está intentando, hai últimos intentos. E ir aquí en Xapón, na costa leste de Xapón. Aí temos os tres que pasamos aquí ao final. E aquí, letreiro... que seco está isto, Isto... A ver, onde estamos? Estou fora eu. Estou moi lonxe. Moi lonxe. Non creo que sea por aquí. Estou perdido. Puf. Non. Vou quedar tamén aí no... Onde estaredes? Agora sí que estou máis cerca. Máis cerca, pero fora de tempo.
Non sei por que foi en África. Era Australia, sur de Australia. Moi ben, pois vemos para a final agora Clancarefed contra Ampefi. Unha nova final. A ver que sucede aquí. Os dous teñen tres intentos. Está a cousa aí igualada. Agora ten pinta de difícil. Está no medio da nada. Ampefi xa lle deu. Clancarefed ainda non marcou nada. Clancarefed agora vai por diante. Outra vez outra final con alternativas. Claro, aquí hai que contar os intentos, hai que administralos ben, porque despois senón queda un sin forma de replicarlle o outro. Queda pouco tempo. Clancarefed en cabeza. Ampefi aí no último momento. Deu aí no último instante. Esperando ao final, ¿no? Como no fútbol tamén, estás aí contando, a ver. Estaba deses dous aí moi cerquiña, verdade? Era Brunei, pensei que era Brunei, non, era Indonesia, non, ou Malasia. Isto, nunca me aclaro ben, isto é Malasia, non? Indonesia é a parte de aquí. Malasia, claro, sí. Esta era por aquí. Bueno, aquí eu esta zona... Toda esta zona para mí é moi complicada. É Malasia, Indonesia, Tailandia, como teñen este idioma, Cambodia, pois ya podes distinguilo mellor, pero estes resulta máis fácil o de Bangladesh, porque o bengalí sí que o teño máis identificado. O bengalí, que case sempre que aparece o idioma bengalí é Bangladesh, podía ser a India, pero na India hai poucas ubicacións. Así que gañou Ampefi nesta ocasión, e Clancarefed quedou de segundo. E agora si imos ao medalleiro, vemos aí como está a cousa. Claro, Ampefi con dúas partidas xogadas, un ouro e unha prata. E ponlle as dúas que ten aquí. Vai de primeiro no medalleiro, claro. Como medalleiro olímpico, as de ouro valerán máis, supoño, que as outras. Imagínome, no caso de empate. Moi ben. Se queres que xoguemos outra, xogamos de outra. Queres redimirte. Moi ben, pois vamos darlle outra. Se queredes, xogamos de outra. Imos alá. Irei aquí, supoño... bueno, xa está aquí arriba, non o vi antes, sí. Claro, aí, vale, perfecto. Non, porque é aberta por a que chera papá, de acordo? Unha vez que está dentro como da festa esta, sí, porque chaman festa ou algo así, un pode facer aínda que non sexa o propietario da canle. Sí, mando o link, poño aquí. Aí está. Ese é o link da partida, non? Moi ben. Moi ben. Ben, esta partida realmente quen abriu foi a que chera papá, de acordo? Pero tamén se pode xogar. Acabo de fixar que o vosso logo parece moito do pack de texturas Chroma Hills do Minecraft. Chroma Hills. Fedellús fixase en todas as cousas, asocia aí as cousas. Bueno, cando queiras, a que chera papá, tens que darlle ti neste caso. Creo que estamos todos os que estamos xogando. Cando queiras podes darte, moi ben. Neste caso é mapa de mundo, mapa de mundo, 5 vidas e dura un poquinho menos a rolda, 1 minuto. Mapa de mundo.
Moi ben, a ver. Dos do Rei xa se lanzou aí, dos do Rei. Teno claro, ou trata de facernos aí o órdago, ou meternos presión. Aí estamos, pelesándonos aí, movendo a cobadazos casi. Estamos aí. Está aí Dindonfer tratando de entrar él para quitar a alguén. Estábamos por aí en Finlandia, non? Finlandia, en Estonia, máis ben. Estonia, non era Finlandia, era Estonia. Era Estonia. O no norte de Estonia. Moi ben, seguinte. Segunda. A ver. A ver que sitios son estes. A pinta é parecida, non? Estábamos en Suecia, non? Suecia, máis ben cara ao centro, bueno, sí. Máis ao norte de Estocolmo. Era Suecia. Que mal día. Non sei... Esto... Onde estamos? Aquí estou aí mal, eu. Era Nova Zelandia, eu estaba en Australia. Quedei fora. Era Nova Zelandia. Eu marcaba aquí Sydney e era en Wellington. Así que tamén estou fora. A ver que pasa agora entre Ampefi, Dindonfer e Fedellux. A ver que fan. Os máis collemos aquí pipocas. Pipocas de millo para ver a final. Ampefi ten 7 intentos, Dindonfer ten 2, ten que administralos ben, e Fedellux ten 6. Dindonfer, 2 do Rei, dixe, non? Sí, perdón. 2 do Rei, confundíme con Dindonfer. Aí estamos. Fedellux aí. Ahora mesmo está fora, pero entrou outra vez. Creo que vamos ter repetición de final. Moi ben, eran en os Países Baixos, aquí cerca, noroeste de Ámsterdam. Moi ben, estaba desos tres aí cerquiña. E a final, outra vez a final, entre Ampefi e Fedellux.
Clanquirfe xa intentou, xa probou, gastou unha das súas, pero ainda ten 7 ten suficientes. Si, a verdade é que hai zonas que parece como que se repiten moito. Sempre acabamos por esta zona. A ver que pasa aquí. Estamos aí, Clanquirfe quere... Ampefi colleu a dianteira, Clanquirfe tamén quere aproximarse máis, Clanquirfe ponse diante, Ampefi aínda ten algún intento. En a loita final está sendo aí tamén. Uf. Gañou Clanquirfe, moi ben. Estábamos en Cambodia, casi na fronteira con Tailandia. Que tensión, é o que ten un pouco o Battle Royale. E o Distance, quizás un pouco menos. É un pouco de tensión, cando xogas así en aberto, vamos, con todo o mundo. Se fago moitas, foi xusto o único curroncho de Cambodia que non marquei. Fostes por Cambodia, pero era precisamente esa esquina, marcou Clanquirfe. Moi ben. Moi boas partidas, a verdade. Aí está, Clanquirfe esta vez, Ampefi, claro que xogou esta 3, vai en cabeza, moi ben. Dime por Indonesia, Tailandia primeiro. Sí, como que hai un pouco de... ten aspecto de sudeste asiático, e despois tratar de aproximar a cada sitio, a diferenciar Malasia de Indonesia, Tailandia de Cambodia. Tamén aparece Vietnam, e Laos tamén creo que tamén aparece. Antes non aparecía, pero Laos tamén pode ser. Bangladesh, que xa está un poquinho máis oeste. Pero sempre son esos países, non? Terra vermella tipo Brasil, Cambodia. Terra vermella tipo Brasil, Cambodia. Mira, está en Pefi coas súas pistas. Si, en Brasil tamén hai algunhas zonas amplas coa terra vermella. A verdade é que me sorprende bastante que haxa tanto Street View por sitios así. Sí, a verdade é que en algúns países hai bastante cobertura. Outro país tamén máis ou menos da zona que ten é Sri Lanka. Sri Lanka tamén ten. Moi ben, Ampefi, ata outra, que vaya todo moi ben. Vémonos noutra ocasión, Ampefi, que vaya todo moi ben. E non aquí vas por aldeas asfaltadas e tal e nada. Sí, é certo. Bueno, en Galicia hai bastante cobertura. Eu teño a sensación de que o Báltico é o máis sobre-representado. Pode ser. Desde logo, decía o Puskis outro día, Singapur tamén aparece moitísimo, sendo un país tamén moi pequeno. Pero é verdade que Lituania, Estonia, Letonia aparece bastante. De feito, España aparece pouco, Aparece moi pouquiño España. Está todo... España e Portugal, a min, deben ser das cousas que menos aparecen. España e Portugal aparecen pouquiño. E, sin embargo, Lituania, Letonia, Estonia, pouquísimo, que sí, a verdade é que é un pouco curioso, non? Que habendo cobertura, como hai, aparece pouco. En proporción aparecen moitísimos, incluso Suecia, Finlandia, tamén aparecen bastante. E de América, non sei que decir, se aparecen máis lugares que de outros, non? Pero é verdade que países como Singapur ou Nova Zelandia, en proporción á poboación, pois aparecen moito máis do que deberían, non? Entendéndose como que deberían. Bueno, o xogo estaría perfecto no momento en que haxa, claro, unha cobertura de todos os países. Hai moitos países nos que non hai nada de cobertura, solamente fotosferas, non? E así. Bueno, pois foi entretido, a verdade, xogar así. É a primeira vez que xogo a isto do Battle Royale con máis xente. E está ben. E máis vai acumulando aquí as cousas, está ben. Alemania é un deles por a súa razón particular. Si, de feito, Alemania aparece en certas zonas urbanas, aparece Berlín, Stuttgart, e en moitas aparecen edificios borrosos. Se o xogo fose mundial sería increíble, a verdade que sí. Se o xogo fose o 100% da cobertura, sería unha cousa impresionante. Non sei se irán engadindo países, non sei. Supoño que terá que ver coas políticas de restricción de cada país tamén, como comenta aí Fedellux. E ao mellor algúns países non é que non haxa posibilidades, é que non queren ou que... Non o sei, a verdade non sei como... Cal é o motivo real de que non aparecen... Por exemplo, Venezuela non aparece, non?
Aparecen de Colombia, aparece Ecuador. Basicamente obrigaban a pixelar todo, claro. Entón así non ten... Si, Alemanha, sí. De feito, en moitos casos as cidades aparecen... É unha boa pista para saber que é Alemanha cando hai moitos edificios que están borrosos, non? Que están non pixelados, pero unha cousa semellante, sí. Aquí está o Wendicherry. Aquí está Wondicherry, Wondicherry chegou... Wondicherry chega ao final, Por qué? porque Wondicherry, cando chega ao final, el xa ten no seu olfacto de que chega ao final e ten a oportunidade de xogar el algo. Teñen leis de privacidade máis estrictas ao respecto. Claro. Entón, sí, non permiten que se saquen esas imaxes, que se compartan, que se poñan aí en público. ¿Puedo ponerlo? Aí está Wondicherry. Saúda, Wondicherry. Hola. A ver qué me puedo de media Lego. Bueno, moi ben, pois nada, foi entretido, son as 6, imos ir pechando. ¡Ya! Sí, imos ir pechando, xa damos unha... Mira, está Dindonfer aí saudando. Dindonfer, dixe aí boas Wondicherry. Wondicherry que estivo outro día en Pasarón, vendo o partido Pontevedra-Arousa. Que opinas do partido? Fue genial. Home, señal tampouco foi, non foi un partido... Luego genial. Non foi un partido tampouco así moi alá, pero bueno. Estivo entretida a tardiña. Estivo. Pois, nada, graciñas a vos por compartir, por estar aquí, que é como o que o convirte en entretida que esteades vos. Senón non sería entretida. E Wondicherry xa empeza cos emotes. En fin. Nada, pois a semana que ven a ver de que tratamos, de que tema tratamos. Vemos na seguinte, a ver se acerto máis. A ver. Se foi así o día. Pero bueno, todos os campeóns teñen un día que a mellor andan un puño frouxos. Senón non serían campeóns. Mira, Dindonfer puso a Panenka e a Wondicherry. Panenka, o verdadeiro Panenka. O único que realmente se podemos decir que tiraba o Panenka, ¿no? Que tiraba a Panenka, eso de tirar a lo Panenka. Eu sempre digo que tirar a Panenka hai que facer como fixo el. Na final dunha Eurocopa, no último penalti, no decisivo, diante da Alemanha, xogando con Checoslovaquia. Eso non é como tirar un penalti un partido aí de Liga, por poñerse un 0 no minuto 15. Nunha final de Copa de Europa. Exactamente, o Panenka non é unha técnica, é unha actitude na vida. Totalmente de acordo. Non é unha técnica, é unha actitude, porque hai que ter unha actitude para facer iso. É dicir, o teu país, Checoslovaquia, xogando contra Alemanha, que significaba eso no ano 76. A única vez que Checoslovaquia gañou un título, despois de, bueno, toda a historia que hai de Checoslovaquia, no 76 ainda estaba recente a certa cousa. Abreu fixo en cuartos de mundial sendo o último, tamén importante, tamén é verdade. Foi que foi no mundial de Suráfrica, non? Cando foi o do penalti, non? Contra Ghana, cando lle dá coa man. Lo expulsan e despois ao final acaban meténdose. E foi ese partido, non? Sí. Foi nese partido, claro, el falla ese penalti e pois chegan os penaltis, non? Que falla, me acordo ben como era este xogador de Ghana. Claro, por algo é o loco Abreu. Aí, claro, eso descontalle un poquinho porque como ele así, pero Panenka non sei se a verdade que non sei que carácter tiña Panenka, non sei se tivo mérito. Aí quedou o nome de Panenka, unha actitude máis que unha técnica. Vale, imos ver se hai alguén no Twitch en galego, que normalmente a esta hora é raro que haxa moita xente. Está María Lego, está... Ahora... Bueno, está Crankilfe, precisamente. Vamos a dar Crankilfe, evidentemente. Imos a Crankilfe. Sí, yo estoy jugando al Minecraft. Pecho aquí. Minecraft. Pois imos facer a raid a Crankilfe, por suposto, faltaría máis. Minecraft. Crankilfe, me estou ponendo mal. Minecraft. Moi ben. Minecraft. Pois imos darlle unha visita, imos saudalo, por lo menos saudalo, a ver que está facendo. Que está facendo o Kirtas, está no Minecraft. Vale, Wondicherry, calma, Wondicherry, calma. Es que me encanta el Minecraft.
Bueno, pois agora entramos a Quirte con Quirtes e saudámolo e miramos o que fai. Moi ben, o dito, que vaya todo moi ben e vémonos na seguinte. Coidadevos moito. Cuidarse moito, que hai que cuidarse moito, que están as cousas como para cuidarse moito. Deica outra, deica a semana que ven. Vas a ter que dicir a Moneche que se metan en eses ferrados. Non lle digas 2 veces que é capaz de meterse. Hai que falar agora con él, se queren incorporarse. Chao. Que se le ponga un grande porque está grande, ¿no?